Ferrol volveu recordar o equipo letal das primeiras xornadas, sentíndose superior dende o primeiro minuto e atacando por todos os flancos. Así foi que na internada dun lateral pola banda chegou o primeiro gol. Rubén Comesaña centrou e Jorge Rodríguez rematou a xogada na área aos 7 minutos de partido. Foi este o quinto gol da temporada do dianteiro cántabro. Rival moi incómodo para o Racing Vilalbés, aínda que non interveu no segundo tanto local. Este creou no Manu Barreiro cunha xogada pola banda esquerda que concluiu colocándolle o balón franco na frontal da área a Iago Iglesias. Coa zurda o coruñés estreouse por fin como goleador coa camiseta verde, un tanto que levaba semanas buscando e que nesta ocasión supuxo o 2-0 no minuto 41 na Malata. Tras o descanso, o Racing Vilalbés saiu disposto a remontar e conseguiu crear certo perigo intimidando a portería que defendeu con acerto Marcos Balín. A esperanza que o equipo de Cata tiña por puntuar esvaeceuse aos 15 minutos cando os ferroláns acadaron o 3-0 xa definitivo. Asinou no Iván Forte aproveitando un rexeite tras un bo disparo de falta de Pablo Rey. O mediocentro alacantino, que levaba tan só 6 minutos no campo, estreouse como goleador do Racing de Ferrol. Porén, o que destacou o técnico local, Aira, foron os méritos defensivos do seu equipo que leva 2 partidos sen recibir goles. Tras 2 vitorias seguidas, o Racing de Ferrol reforza a súa posición de líder. Yo mucho de meter goles, pero bueno, hay que seguir así. La racha esta que lleva el equipo es una buena asistencia del palo, ¿no? Tras una buena falta lanzada por Pablo. Y nada, hay que pensar en que nos hemos llevado los 3 puntos, a pensar en la semana que viene, a por los otros 3. De medio campo para arriba son capaces de atacarte por fuera, por dentro, en el juego directo y sobre todo a la contra. A la contra estuvieron espectaculares. En buenos números, siendo el equipo menos goleado, empatado con el Celta B, con 8 goles en contra, que yo creo que son números buenos, porque arriba el equipo tiene pegada, sabemos qué ocasiones vamos a tener. Se despidan estes xogadores, as xogadas claves do partido. Aí estamos vendo as accións deses 3 goles que se marcaban hoxe aquí neste campo de Malata. O primeiro chegaba aos 7 minutos de partido, unha acción, un balón que lle chegaba a Rubén Comesaña á banda, levaba o balón á área e aí Jorge Rodríguez resolvía, o xogador cántabro que marcaba o 1-0. Aí estaba a ledicia de Jorge Rodríguez que marcaba o 1-0, o que era o seu quinto gol esta temporada. Un xogador que está a resultar tremendamente eficaz para o equipo ferrolán. Aí vemos outra oportunidade do Racing, ese disparo dende lonxe de Pablo Rey, que ponía a proba a José Ángel. Estábamos a dicir que José Ángel hoxe fixo boas intervencións, unha delas foi esa, e esta é a acción na que Jorge Rodríguez tiña aí esa oportunidade, ese balón que lle quedaba na cabeza moi pretiño desa área pequena. Outra oportunidade para o equipo ferrolán. Esta era para o Racing Vilalbés tamén neste primeiro tempo, unha das poucas chegadas do equipo de Cata á área que defende Marcos Balín. A acción agora de novo de Jorge Rodríguez, movéndose na área como peixe na auga, o xogador cántabro. Outra xogada máis de ataque, aí tampouco consegue recoller a pelota a Jorge Rodríguez e estábamos chegando con esa acción. Imos ver outro disparo máis dende lonxe de Iago Iglesias. E nos últimos minutos da primeira parte ia chegar o que foi o 2-0 do partido. Esta acción na que conduce o balón pola banda Manu Barreiro, desfaise dos seus rivais, desborda os rivais e consegue deixarlle o balón na frontal da área a Iago Iglesias para que o xogador coruñés consiga estrearse como goleador do Racing de Ferrol. Levaba xa varias xornadas Iago Iglesias buscando ese gol, botando especialmente disparos de falta directamente a porta con excelentes intervencións, de feito botando 2 veces os paus, pero conseguiu finalmente en xogada a que foi a súa estrea como goleador do Racing de Ferrol. Estamos xa vendo repetición das mellores xogadas e do único gol que houbo na segunda parte, unha segunda parte que comezaba un Racing Vilalbés desexoso de recurtar distancias no marcador. Aí teñen como motivo boas intervencións na fronte á porta que defende Marcos Balín. Perigou ese resultado, ese 2-0 co que chegaba o conxunto ferrolán a descanso, con intervencións como esta, ese disparo dende o medio do campo
que conseguiu evitar o metalucense e chegaría no minuto 14 deste segundo tempo esa acción do 3-0. Un disparo de falta de Pablo Rey, rexeitaba ao porteiro e Iván Forte, que levaba 6 minutos no campo, marcaba e tamén se estreaba así como goleador do equipo ferrolán. Únese a esa lista de goleadores do conxunto verde Iván Forte, que marcaba o 3-0 cando levábamos 14 minutos deste segundo tempo. Xa foi o último tanto do partido, aínda que restaban moitos minutos e aínda houbo ocasións para os dous equipos, pero o Racing de Vilalbés, que non se rendeu en ningún momento, sempre buscou algunha opción de ataque e gozou de oportunidades como esta que estragou Félix, non conseguiu rematar, ou accións como este disparo de Marcos Álvarez, que sacou moi ben José Ángel, enviando o balón ao saque de esquina. Con este triunfo, o Racing de Ferrol volve a enlazar vitorias, leva 2 consecutivas, levaba 8 dende o comezo de temporada, perdeu 2 partidos fronte ao Rápido de Bouzas e o Alondras, a semana pasada gañaba e hoxe volveu non facer fronte ao Racing Vilalbés, que con esta acumula 6 derrotas.